Pasou un mes dende que chegou a alcaldía de Caldas e hoxe Jacobo Pérez fixo un repaso do feito nestas semanas e do que serán as liñas do seu goberno. O socialista asegura que está indo porta por porta, presentándose e escoitando a veciñanza e colectivos socioeconómicos da vila. No rural estamos indo casa por casa, levando unha carta de presentación e presentándome a moita xente. Non sorprendentemente, pero bueno, si é certo que en algunha casa, na maioría, si me conocen, si saben quen son, por xa levar tempo traballando máis, pero si que algunha xente non se enterou do cambio de alcalde siquiera, non? En esa primeira toma de contacto, o rexedor asegura estar tomando nota das reclamacións da xente, no caso do rural, atendendo as necesidades básicas. Imos destiñar todo o plan do máis provincia deste ano 2025 tamén a saneamentos no rural. No rural, principalmente, máis alá dos servicios de mantemento, de arreglo dos baches, de arreglo de limpezas de cunetas, os típicos arreglos, a inversión fundamental siguen sendo saneamentos e seguiremos traballando neles con moito ahínco. E tanto nas parroquias como no centro da vila, un reforzo do mantemento. Incorporamos unha máquina que nos vai permitir facer nós o traballo todo no casco urbano, con esas limpiezas con hipoclorito, con hidrolavadoras e demais, tanto as aceras como de todo o mobiliario urbano, como dicía, e nos permite, a súa vez, liberar unha partida de cartos que vai ser destiñada ao rural, que nos é máis difícil ao mellor acometer pola falta de personal eses traballos, e prácticamente se duplica o importe que se fixo o ano pasado. E nos grandes retos, o alcalde marca a ampliación do instituto, a construción do novo centro de saúde e a creación de máis solo industrial nos polígonos do Pousadoiro, no de Paradela Carracedo e no de Veigas de Almorzar. Neste último caso, o rexedor recoñece que aínda queda moita batalla por dar. É conocido polos propios empresarios, é conocido por todas as forzas políticas que hai un tapón co Ministerio de Infraestructuras porque non ven factible a creación e a ampliación dese polígono polos entronques que supoñen ca Nacional 640. Seguimos traballando, seguimos estudiando posibilidades, vai nos dar traballo, lévanos dando moito traballo. No político, Jacobo Pérez cree que a remuda na alcaldía serve tamén para dar resposta ás voces que pedían cambio na vila e sobre o incremento dos soldos nun 3%. Debatiuse fai ano e medio cando se debatiron os soldos. O único que podo dicir a ese respecto é unha subida que, decisión política ou o que fora, tampouco é lógico que non haxa esa actualización de prezos, independentemente do ruído do debate que hai a maiores. E quero recordar que fai un ano e medio o meu posto, o sea, a miña retribución eran 50.000. E agora, cunha dedicación parcial, o seu salario queda nos 32.250 euros brutos anuais, mesma cantidade que cobra o concelleiro de Medio Ambiente, tamén cunha parcial. A dedicación exclusiva correspóndelle ao tenente alcalde Manuel Fariña con 51.000 euros brutos ao ano.